O BNG de Ribeira levará ao pleno unha proposta para crear zonas de estacionamento para residentes en Palmeira, Corrubedo e Castiñeiras. Con esta iniciativa buscan garantir á veciñanza prazas para os seus vehículos en épocas de gran volume turístico. O vindeiro luns celébrase a sesión plenaria de abril en Ribeira e un dos puntos que se debaterá no Salón de Plenos é unha proposta do BNG local orientada a mellorar o estacionamento nas parroquias de Palmeira, Corrubedo e Castiñeiras. Os nacionalistas buscan con esta moción que se implanten zonas de estacionamento prioritario para residentes nestes puntos do municipio. Especialmente nas zonas máis tensionadas, como pode ser aquí no Porto de Palmeira. Sabemos que vivimos nunha zona privilexiada, por suposto, non? E así fachendeamos e disfrutamos dela, pero tamén somos coñecedores de que cada ano veñen máis visitantes, turistas, o noso concello. Iso está ben, pero tamén se ten que planificar e, sobre todo, respetar as condicións de vida dos habitantes que están aquí todo o ano, non? Temos que ter en conta que a xente daqui pode disfrutar das maravillas que aquí temos, pero tamén traballan día a día, sexa inverno, sexa verán. O contraste entre inverno e verán é moi forte. Cada vez se ve máis, xa o puidemos ver esta pasada Semana Santa, así non lo fixeron saber a veciñanza desta parroquia e das outras parroquias que estamos demandando. Polo que sinala que é urxente actuar para poñer solución a esta problemática. O goberno de Luís Pérez Barral xa tomamos medidas con respecto a isto. A finais do verán pensamos que isto xa non se podía aprazar máis e vendo as cousas de cara a este verán do 26, puxemos en marcha xunto ca Policía Local un mapeo das zonas máis tensionadas e que eles mesmos foran os que elaboraran iso e asesoraran, non, ao final os políticos de onde se podían delimitar esas zonas de aparcamento prioritario para residentes e de que xeito. Un pouco tamén baseándose en outros concellos e zonas nos que xa está isto implantado, non? E vendo como funciona mellor o xeito de facer iso. Isto obviamente deixámoslo ao goberno que estude diferentes opcións. Dende o Bloque Nacionalista Galego o que estamos é reclamando que se poña xa en marcha. Alberto apunta que xa se presentou un informe á Xunta de Goberno Local o 7 de outubro. Agardamos, non, que a axuda dese informe e xunto ca nosa proposta, como xa digo, non, que se poña en marcha, que se faga tamén unha proposta á mesa de mobilidade para poder ali debater e propoñer melloras. E logo que se modifique tamén a ordenanza de circulación do Concello para poder, como digo, establecer isto canto antes, porque é un problema que a veciñanza non lo fai a saber e temos que actuar xa. Problemática sobre a que o Grupo Nacionalista recibiu numerosas reclamacións. Cada ano vese máis, desde a Covid foi un aumento exponencial. Supoño que as redes sociais tamén axudan a iso de algún xeito, non? Alguén ven, se pode enamorar da parroquia, por exemplo, de Palmeira, como estamos aquí hoxe, o pon nas redes sociais, entón capta a moita máis xente que o mellor antano, non? Que iba máis de boca a boca. Agora, a resposta das redes sociais leva, non, a coñecer isto a moitas máis persoas, o cal está ben, pero xa digo, temos dende o Concello actuar para ao final os nosos habitantes que son as persoas para as cales estamos aquí para mellorar as súas condicións de vida e non empeoralas.